chegamos ao remate, o cumio deste hit pareu coa canción que máis escoitei destes 4 anos. A canción trátase de Is It You dos The Dogs. En realidad estou facendo un pouco de trampa, porque a canción que máis escoitei nestes 4 anos foi Come On Babe. In 800 feet, turn right onto North Washington Avenue. A que foi sintonía durante máis de 3 anos deste espacio sonoro. Mas como a segunda canción máis escoitada era Is It You, seguramente se escoitou menos, estaredes un pouco aburridos de escoitar o Come On Babe. Collín esta, que en realidad era a segunda, as... Turn left onto North 12th Avenue, then turn right onto North Washington Avenue. Además serían, en vez de terceira, segunda, terceira, cuarta, serían terceira, cuarta, quinta. Pues, ¿qué más ten? Eu, o, como decía... Head east on North 12th Avenue toward North 3rd Street. Eu, o, como decía un, o por case meu, fajo con él lo que me deja. The Dots, que sacaron un disco non hai moito chamado Next Time We Shall Have It All Our Own Way, que, ben, non é, non o sacaron baixo licencia Creative Commons, andan así un pouco sen saber moi ben que facer, e como non o tiña moi claro, optaron polo copyright. Mas seguimos tendo aí a noso dispor o grande... Turn left onto North 4th Street. Fashion for the Dressed and Naked. O seu rechamante primeiro disco onde topábamos... In 1,000 feet, your destination will be on the left. Temas tan pegañentos, no vos sentido, como este Is It You. Este repaso de 4 anos vos chegou a pouco, non vos preocupades, non vos preocupar, porque en breve teremos o episodio número 69 de Commons Baby. Commons Baby. Welcome home. Isto é uma faixa muito fixe, muito fixe. Sim, sim, muito fixe. I got some brand new thoughts in my head now, baby.